Vale, por bueno. turnos. Pois ao parecer este 2025, estas mentes pensantes e algunha máis, pois así como unha idea tola, xa nos contarán como, apareceu a idea da Liga Galega de Pokémon. Así que, pois non sei, se vos parece, antes de nada, me ides contando un pouquiño de quen sodes. Na miña orde, me parece aquí o director á dereita, e logo debaixo Leixa, e aquí Manu, así que se queredes seguimos esa orde, senón a que vos dé a gana, a verdade. Así que se nos contades un poquinho quen sodes. Bueno, pois empezo eu logo, xa por orde. Eu son Paco, son un dos membros da directiva de Obradoiro Digital Galego, unha asociación que promove o tema de mover o contido en galego en liña, tanto tema YouTube, Twitch, podcast, etc. E esta idea derivou pois, de xuntármonos un día e estar un pouco zumbaos ese día e decir, veña, pa diante. E nada, eso, o resto que se presente. Eu, no meu caso, son a persoa máis externa ao Obradoiro. Realmente eu estaba un día como se chamaba, no festival acompañando a Manu. Falaron de Pokémon, en plan, ai, apetecía un montón a liga, e dixen, o Pokémon Showdown existe, e comenzamos a comentarlo, sabes? Mais que nada, eu estaba para explicar a parte científica, a parte máis informática, en plan, mira, isto funciona así, así, así. E logo xa foron tirando eles, eu quedei fora de... Digamos, como o traballo estaba feito. Que era lembrar que algo existía, que Manu xa sabía que existía, só tiña que lembrar que esa cousa existía no mundo. Se esa científica eu asumo que ti creaches a Mewtwo. Aquí xa non hai volta atrás. Eu creía por un poquito antes, non cheguei a Mew. Ainda non avanzamos tanto. E Manu? Pois nada, eu son Manu, ou bueno, o nome da miña canle de YouTube, Manuel Lexoan González, que eu teño, non subo demasiado, pero teño canle de YouTube de meu, nada. Eu agora mesmo son asociado do Obradoiro, pero cando foi do festival non era, pero bueno, ter canle de YouTube, teño interese por todo o que son contidos en galego e digitais. Sí, É verdad. Entón, pois bueno, estando ali no festival, eu fora simplemente con Noé a saudar, a tal, a dicir, bueno, vamos a facer aquí un pouquiño de sociedade e esas cousas. E nada, falando de distintas cousas, unha das cousas que falamos foi de Pokémon e ocorroselle a idea a Paco de dicir, espera, podíamos facer unha liga, así, unha competición, un tal, e logo, pois, iso, estaba o Pokémon Showdown por aí, pero voulle recoñecer un mérito máis a Noé, facendo tamén un pouquiño de forxado de tal, que Noé non só foi quen nos recordou o dixo tema de hoxe, Showdown está aquí, sino que tamén foi quen dixo Manu, lembras que existe unha palabra que se chama rol, verdad? E rolear. Eu, sí, certamente isto nos vai ser de utilidade. O papel na vida é iluminar as ideas dos demais con un pouco de cabeza, sabes? Xente xa ten todo, eu só ilumino. Hai que recoñecerlle a Noé que nós nun primeiro momento estábamos falando da posibilidade de mirar como coordinar as xuís da xente para xogarmos ao Pokémon. E Noé dixo, podedes facer eso gratis sin que nadie teña que ter unha licencia con este programa, que é o interesante do Pokémon Shadow, por certo. E deixo vos falar del, que sabedes máis de informática que a mí. A ver, eu sempre estarei a favor da piratería, así que xa é unha batalla aparte. Bueno, está interesante. Vale, pois nada. Non sei se algunha vez vistedes un programa de Desbardallando. Ten unha dinámica particular que non sei se é moi particular realmente, pero bueno, cando unha persoa remata a entrevista ou o que sexa, ou o grupo de persoas, deixan unha pregunta para quen sexa a persoa que veña seguinte, non o saben, así que a cegas. Por lo tanto, teño a vosa pregunta e xa vos preadianto que teredes unha para o final, que deixarme aquí para a seguinte víctima. Así que a que deixou a última persoa que viñeron a falar de xogos de mesa, en galego, pois os queredes marcar, pois a pregunta que deixou é que podería axudar a fomentar que a mocidade e de talla menores de 20, vos tamén sodes xóvenes, pero non tanto, e sexa máis consumidora de xogos de mesa ou de rol.
Pois mantemos a mesma orde de resposta. Podemos ao revés, así dame tempo a pensar. Vale, pois Bueno. mira, a mí xusto a mí xusto me encaixa que xogos de mesa de rol estou bastante desconectado, ainda que xogara algo fai uns anos, pero xusto xogos de mesa é unha das miñas grandes aficións que Ben, xogo todas as semanas, así que para que os menores de 20 anos xoguen, na miña experiencia, que eu sei que comecei a xogar máis a partir de ir á universidade e tal, coñecer xogos e ter espazo para xogar. Porque os xogos ao final son caros e sempre deben ter algún sitio, algún tal. Eu en Santiago xa levo un par de sitios que teñen, pois, iso non son asociacións de xogos de mesa, pero son tendas que teñen unha ludoteca. E aínda que eso sexa iso, ter un espazo para xogar que sexa a poder ser gratuito e se non, como mínimo que a entrada sexa barata ou teña algo, pero idealmente, non? Ter un espazo para xogar que teña xogos para podelos probar e poder probar cousas, porque hai moitos xogos moi interesantes. Hai, basicamente, igual que pasará no rol, non? Hai un xogo para cada tipo de persoa, pero o problema é que non se coñecen. O problema é que non se coñecen. En particular, os xogos de mesa en galego coñecen moi pouquiño. Hai uns cantos aí que están bastante ben. Teño por aí, de feito, na estantería un que comprei fai pouco, o Gatipedro de Brazolinda, recomendado Brazolinda, que son os dos que fan xogos en galego. E basicamente iso, que habería que dalos máis a coñecer distintos tipos de xogos, que non sexa só o Catán e logo pues, os míticos de Cluedo e estos, e logo que haxa espazos para que a xente poida ir activamente a xogar e que eses espazos se den a coñecer. eso é difícil, non? Sí, pero bueno, é o ideal. Hai que deixalo caer por aí cando saes de parranda. Sí, outro día cheguei a Gatipedro, quedou tocado. Fora bromas, eu son o tipo de persoa que fai esas cousas. Ti me entendes. Como debe ser. E ti que recomendas, Noé? Dentro do campo dos xogos de mesa estou menos metida, pero sí que é certo, eu sou máis de rol, pero sí que é certo que de pequenos moitos de nós xogamos a Yu-Gi-Oh! Xogamos a algo polo estilo. Está Magic por aí que ten trampa, porque Magic xa é un nicho super específico, pero digamos que era máis... Creo que o problema é que moita xente cando xoga un xogo de mesa non se dá conta do que é un xogo de mesa, do que é un xogo de rol, cando está fora do ámbito, sabes? Xente xoga rol todo o rato, por exemplo, típico de que a xente xogaba rol por chat, cun amigo facendo cousiñas así. Sí. Montarte unha historia na tua cabeza que non vai chegar nunca a ningún sitio, pero que te montas un mundo inteiro, que te montas un personaje como sería eu en Pokémon, que con que me interpretaría eu, e iso é rol ao final. O que pasa é que logo non lle das uso porque non tens con que usalo. Esta fase adolescente de odio o rol porque isto é un pouco cringe e logo volves e xa pasas desa fase de novo. Pero non adóralo. Cos xogos de mesa é un pouco igual, porque en plan Yu-Gi-Oh! Moi ben, de repente notas que a xente mira pas cartas de Yu-Gi-Oh! E dices, ui, eso é un pouco turbio. E de repente é a fase de cringe de adolescencia, pero eso pasa coa música, eso pasa con absolutamente todo. E logo, como que hai tanta distancia que ninguén reconecta con ese punto. Pode ser. Pero se estás exposta a isto durante ese prazo de tempo, Hai que poñer o tempo suficiente para tentar a mente. Que non parece só unha cousa, que parecen moitas diferentes. Mesmo D&D que é un fiasco, por exemplo, vou ir dos extremos. Sí, no, nada que ver. Pois eu voume poñer a careta de presidente de asociacións e de activista e creo que é importante o papel que as administracións públicas teñen na difusión e na creación de espacios, como decía Manuel. É dicir, a única maneira de que se promovan xogos de mesa en galego e de xogos de rol é que a propia administración ceda á cidadanía espacios que non están a ser utilizados ou están sendo infrautilizados para que a propia cidadanía os use, neste caso nos xogos de mesa, pero podían ser para moitas cousas. Hai iniciativas de concellos, o Concello de Pontevedra ten as noites abertas onde se dan iniciativas deste estilo. En Barcelona eu estive nunha asociación de xogos de rol e xogos de mesa, o Clube de Rol Critic, onde a propia administración cedía un espacio, cedía un local e a administración cedíalles nese local que está pois, nun complexo, imagínate, no Centro Sociocultural do Ensanche, por poñer un que se nos veña á cabeza. Cedíanos un local onde tiñamos os xogos e nós, a cambio,
A administración facíamoslle unha actividade trimestral de portas abertas onde a xente tiña acceso á nosa ludoteca e ademais lle organizábamos partidas. E iso era a propia administración e era o propio concello. Aquí temos casos bastante contados, hai que picar máis pedra, e con picar máis pedra é xuntémonos, asociémonos, creemos asociacións e lle digamos á administración: queremos espacios, queremos usar os sitios que están infrautilizados para facer demostracións de xogos de mesa, presentar as novidades, que a xente se mova, e unha palabra que moito lle gusta a administracións que é o ocio alternativo. Porque se se queixan que nos estamos emborrachando e drogando por aí, dádenos unha aula pequeniña onde ter unha mesa que pode ser que tamén nos emborrachemos, pero vésenos menos. Entón, dádenos unha mesa para estar emborrachaos xogando a un xogo de mesa e escondidiños, e así podedes dicir que a xuventude, que eu xa non son xuventude, pero bueno, que a xuventude non dá polo saco. E esa é a miña aportación. Pois a mí me teria gustado moito de xoven ter esa opción, a verdade. Igual a tiña non me enterei, quen sabe, que esa sería outra. Vale. Bueno, pois penso que a persoa que deixou a pregunta lle interesarán as respostas porque, bueno, hai bastante variedade e diferentes puntos de vista. Máis xóvenes e menos xóvenes, temos un pouco de todo por aquí. Así que, bueno, creo que xa adiantastedes bastante do que imos a falar. Pero exactamente, que o que estades a organizar? E vai a quedar un montón de xente coas Game Boys aí en plan a bella usanza, a cable link, que van a xogar o Pokémon, van a quedar coas cartas, os tazos, como vai ser isto? A ver, quen me explica? Era boa conseguir tantos cables link, Sí, eu teño 3. Está ben. A ver, quen aquí, cando xurdiu a idea, e falaba desde facer a liga e demais, que tiñades en mente? Exactamente nas vosas cabezas. Manu, é o teu momento de ouro. Vai, manda. Pois falou, entón. Nada, iso, cando comezamos a organizar tal, a idea era, pois, facer como Pokémon Showdown é unha plataforma online, digital, non? Que calquera persoa, sen ter que registrar, sen tal, simplemente con ter conexión a internet un navegador, mesmo dende o propio teléfono se podería facer, pois a idea era facer os combates, non? Que toda a xente que quixese se apuntase para combater online e logo iso, pois, retransmitilo, non? Facer non simplemente unha liga de, bueno, vamos facer un torneo, non, porque o noso interese final como persoas que facemos contido en galego en redes e especificamente como parte que isto nace dende o SEO, non? Do Obradoiro Digital Galego, o obxectivo é tamén dar difusión ao contido en galego, dar difusión á lingua galega e demais. Entón, esa liga emitila en directo, emitir os combates en directo, non simplemente facer os combates e pois velo tal, senón tamén intentar darlle un pouco máis de gracia ou de sabor ou de algo e pois comentalos, non? Que unha das ideas que xa xurdiu dende un primeiro momento era que houvese unha persoa para comentar os combates, non, para explicar un pouco que pasa. Pokémon Showdown tamén, pequeno problema, só está en inglés. Técnicamente Claro. están máis linguas, pero iso implica que cambias o menú a español ou a portugués, porque galego, por suposto, que non está. No. Cambias o menú a español e de repente hai como 10 palabras en toda a páxina web, en distintos menús e submenús, que cambian ao castelán. E os nomes dos ataques siguen en perfecto inglés. Entón, bueno, si sae Flamethrower, por exemplo, pois ter unha persoa que saiba pois que, oh, Dios mío, acabo de utilizar Charizard acaba de usar lanzallamas, pois que non quede o público que pode estar vendo confuso de que acaba de pasar, non? Vale, entón o de comentar tamén un pouco apoio de traducción así, Sí, de medio lado. Vale, sí, vale, é para darlle, por un lado, máis espectáculo, porque queremos facer ao final un show, pasalo ben, que é importante, non? E tamén ter ese pequeno plus de dicir, vale, que se saiba que está pasando. Vale, entón o que temos que imaginar é que vemos por un lado o combate, non? Os Pokémon, veremos os rostros das persoas, estimamos que sí, non sei se alguén pode non amosar o seu rostro, é unha Sí, máscara. bueno, no que non se che vexa pode solo ser canle de voz. Vale. Pero bueno, o ideal é que sí, non? Que así miramos as súas caras de emoción, porque aquí non se mirou, pero aquí antes estaban practicando con combate e estaban así.
Se non sale o rostro e o aspecto, non entraría na categoría de competición innovadora que, gracias novamente á nosa compañeira, introducimos dentro das bases, que sería a competición a performance, por chamarlle de alguma maneira, non, Manuel? Non me acordo como puxemos nas bases. Sí, valoramos distintos nomes porque tiñamos a idea da vibe, digámoslo así, non? De que concepto, e o nome que temos é performance, e quedou performance. De momento. De momento. Ata que se lle ocurra unha palabra mellor. ¿Verdad? En D&D só aportan interpretación, aí non hai unha palabra super bonita tampouco. Pois. Pero igual era unha expresión galega aí, sabes? Aí facelo con xeitiño ou algo así. Nunca se sabe. Xa Hai caerá. que ver se aparece, que ver se aparece. Se alguén nos soe, Mentachán, Boreiras, vale, deixamos caer. Porque seguro que hai así unha destas palabras que é mítica, pero non se che ocurre porque non ven nunca cando ten que ver. Pois aí queda, vale. Entón, esa é a idea. Entendo, porque en directo é que se pode comentar durante. O sea, eu podería participar como público e dicir, dalle, aí, Has, aproveita agora, ataca por detrás, ataque rápido. ¿No? Podería virme arriba. Sí. E alguén me faría caso. Sí, non o dixemos, pero retransmitirase na páxina de Twitch en galego, na canle de Twitch en galego, que é importante dicilo porque estamos aquí esbardallando sobre o que é e non dicimos en que canle quedará. Me tedes que deixar todas as ligazóns, eu. Entendo que a posteriori se subirá a canle da propia asociación que temos en YouTube, onde se subiron os outros directos. Vale, entón poden ver en directo e logo se suben para poder velos en calquera momento. Eu creo que desta iniciativa, despois os meus compañeros levarán a contraria ou non, un tema interesante é buscar espacios que sí que noutros idiomas tiñan en canto a este tipo de eventos de competición online retransmitida e comentada, como poden ser, pois eu que sei, un campeonato de, que non me sale agora, vese má cabeza Minecraft, pero non, outro, o de pegarse tiros, O Fortnite. Eu que sei, un Valorant. bueno, por poñer un xogo coñecido no que a peña o ve xogar. Sí. E sí que se organizara durante a pandemia unhas partidas da xente que estaba en internet e facía retransmisións, pero sí que non hai, ou correxídeme, que ao mellor estou moi equivocado, sí que non hai unha tradición de decir, pois vamos a poñer esta fecha para facer esta competición, que a xente se conecte e que haxa única canle retransmisora que sexa oficial, na que podas comentar, salga en directo os teus comentarios e se cree ese tipo de vínculo. E bueno, a mellor non sale moi ben, pero é unha maneira de ir picando o terreo para que se fagan outras iniciativas. Non sei que opinades vos. Sí, no. Eu, bueno, fala ti primeiro, no que eu xa falei moito. Me vas a falar. Realmente eu só queria decir que tamén hai que entender que sabemos de onde partimos e por eso o modelo non é só competitivo no sentido máis serio, no sentido Overwatch, no sentido imos ir con un equipo específico que está entrenado durante meses a hacer certa cousa. Imos un pouco tamén polo... Non iba a decir retranca, pero non ten por qué, non te poñerte un personaxe e facerte que unha performance super específica que é na broma, pois facer algo super serio. Eu técnicamente sou unha persoa cohibida e tranquila. Técnicamente son. Así que, pois facer personaxe máis metódico, se che dá a gana, máis tranquilo, que faga así súa decisión sen montarte aquí un espectáculo enorme. Non estamos en América, tampouco facemos aquí un show cada vez que abrimos unha pantalla. Pero se algo de que podes montarte un show pola tua conta, que podes simplemente tomarlo con algo máis calma e non ser máis competitivo, abres portas a que máis xente poida ter interese en xogar e en velo, sobre todo en velo, porque se non hai unha tradición é importante ver que haxa varios públicos que poidan ter interese e para a seguinte edición, por chamar de alguma forma, que haxa máis unha dirección na que a xente teña máis interese, por exemplo, de Nevada. Os espectadores se quedan coa sensación de ui, que divertido, po ano que ven quero xogar, é un avance. É un logro. Sí. É un logro. Vale. Entón é un evento
importante en moitos sentidos, non só é o evento en sí, que xa de por sí o pulo, o galego, o sacar o tema, a ver, a mí me sacaste des moita añoranza, moita morriña daqueles tempos cando me compraron a maquinita, pero joder, se isto sae ben, como dicides, non? Dá pé a que haxa máis, entón, pois, que este saia ben, aínda que xa se conta que como é experimental non vai a ser aquí un sobresaínte, pero que se sae ben, pois oes, igual a xente incluso se ven arriba e di, pois mira, agora que o deixastedes, igual sí que nos molaba tamén facer algúns directos de non sei que ou de outro. Pode ser o inicio de a saber que monstro creades. E se sai mal tamén. Se sae mal tamén Sí. aquí. Se sai mal tamén, é o primeiro que se fai, despois se alguén quere co Tabletop Simulator facer un campeonato de que sei, de Cluedo, pois que faga un campeonato de Cluedo. O caso é estar movendo a rede co contido que queremos, que é un pouco a base tamén da asociación, volvo a decir, Obradoiro Digital Galego. Sí, sí, a ver aquí, Pique, se alguén pensa que o pode facer mellor, adiante, que fajamos outro tamén, máis. Sí. Non pasa nada. E Pois se quere está moi ben. axuda, e se alguén ven detrás nos e fai algo e quere axuda, nos damos dentro do que A ver. podamos. O importante é facer. Aquí que xa está percorrido, se aproveita. Se quere bifurcar, pois que aproveite o que está feito e se non, pois pa diante tamén. Entón está ben, sí que se pode dar pé a moito tipo de actividades, é dicir, se estas aí se ven e vemos, se vedes que hai máis xente interesada, que hai actividade, que se apunten para a seguinte e non quita para nada que poida haber en paralelo outros tipos de eventos. Entonces, pois nada, difundide ben, que cada palabra que dicides sen presión é moi importante. Así que, se eu vou a seguir este evento, que teño que saber? Que datas teño que anotar? Hai algunha estimación, aparte de seguir a Obradoiro Digital, para saber cando me avisan das datas e demais? Porque entendo que vos podo seguir, obviamente, por YouTube e por Twitch, pero estaredes tamén en que redes vos podo seguir? Está a rede está en Xe, me parece que tamén en Blue Sky. Sí. Mastodon me parece que tamén estaban a facer publicacións. Instagram tamén temos canle. E, bueno, eu tampouco é que teñamos un calendario hiper elaborado porque fixemos unha preinscripción. Bueno, Manuel fixo unha preinscripción, hai que dicir as cousas como son. O coitado daqui. Manuel fixo unha preinscripción, contactou cos usuarios, algúns deron resposta, outros aínda estamos á espera, non, Manuel? Entón, sí. En función, porque como todos temos vida, en función do calendario laboral de cada un e as posibilidades, farase unha serie de publicacións en redes dicindo cando van a ser as partidas. Intentando que haxa un mínimo de xogadores para que sea algo dinámico, porque non o dixemos, pero as partidas de Pokémon Shadow van rápido. O sea, van como lóstregos. O mellor en 5 minutos estás ventilada unha ou antes. Ai, si van rápido. Claro, entón parte do traballo do caster e dos que estemos a xogar vai ser tanto durante a partida como a posteriori, porque se pode revivir a partida, comentar por que escolliches ataque, que diferencia hai entre un tipo e outro, porque cambias de Pokémon, etc. Dentro do personaxe que teñas. Imaginai-vos que eu fagome un malo do Team Rocket, pois a miña obsesión será capturarlle todos os Pokémon a Manuel. Pois a miña estrategia vai ir por a liña de, bueno, un pouco desa farándula. Sí. Todo moi centradiño, moi ben falado, nada de desviar atención, exactamente iso. Eu xa me imagino, non podes robar los Pokémon del rival. Cando te lanzan o pau ese. E eso de pequeno, en plan, eu quero os Pokémon do rival. Pero non teño ese. Por que esta moralidade? O sea, aceptamos que se peleen bichos, pero non aceptamos que llevou os bichos ao outro. Onde están os límites? Protección animal, sí, propiedade privada, non, de toda a vida. Eso é así de simple. Capitalista tiña que ser. Está ben. Vale, Bueno, entón... non é que estuvo máis na línea de azuzarnos co tema este da categoría de performance. Se nos podes explicar un poquinho mellor como é unha performance. Ou dar exemplo. Tamén podo dar exemplos. Primeiro vamos a explicar por riba como sería o concepto.
É que a veces a palabra performance asusta a xente, a veces a palabra rol implica meterse en personaxe, falar cunha voz. Bueno, isto xa é a eterna batalla. A xente ponse moi mística, non tens que ser mística. Pode ser unha vibe. Roler algo pode ser que todo o teu equipo sexan bolas, porque eres unha persoa que se quere montar unha boleira, así que está collendo un golem, collese un magnemite, collese un Gengar, que bueno, aí temos trampa, mas yo un Gastly, pero claro, a mellor vai se lle a olla, e claro, non é tangible, así que hai que ter cuidado. Esas cousas. E podes dicir que pouco a pouco que vai evolucionando e tendo en conta personaxes as cousas, interpretas sempre, ai, vale, pois vou usar isto, non sei que. Ou non, ou podes simplemente ti montarte aquí o tu, como se dice, o teu negocio e simplemente ofreces tus Pokémon para un combate. Mira, ofrece o Pokémon. A ver, ha sido promoción a meu negocio. E xa está. É unha persoa sobria en combate. O teu mote para cada personaxe que é así super específico, sabes? Eu que sei. Por exemplo, Magnemite chámase literalmente imán, porque é o que sirve para recoller o resto das bolas cando se perden, para quitalas do burato cando tiras as bolas. Estamos imán por iso, porque é o seu traballo. E podes facelo. Podes desde construir un alcume, construir o nome do equipo. Podes ti como personaxe vestirte a ti mesma, en plan, como se foses un personaxe, en plan, coa gorrita, coa roupa, todo de negro e un pañuelito para ser Team Rocket. Tamén podes. Todo conta, vaya. Podes simplemente estar en combate e dicir que eres superheroico e que nunca te vas rendir e nunca cambiar de Pokémon en mitad dun combate, de que vaya a reventarte con un ataque efectivo. Porque é as vibes de, bueno, se me tengo que morir, se mueren conmigo. E lanzas unha explosión. Sabes, esas cousas. Se che fai ilusión, ainda que non sexa a nivel estratégico a mellor opción, se o que che chama, o que che di, plan, buah, isto quedaría guapísimo, pois falo. Aquí imos a xogar, imos a pasalo ben. Non sei, lembrar un pouco esa época en que de pequenos pensábamos que estábamos dentro da historia, que pensábamos que o noso equipo era a nosa familia, atrapabas un Pidgey o primeiro día e nunca o deixabas villa contigo e de que topas os Pokémon mellores, como era o segundo que tiñas, quedaba contigo ata o final, ata o último combate, porque como vas a abandonar a Pidgey? Foi o teu segundo Pokémon. Así que un pouco recuperar esas enerxías. Non ten que ser montarse unha performance enorme, pero pode ser literalmente un niño bien, un pescador, un nadador. Creo que ainda existen nadadores na primeira xeración. Un cazabichos, calquera desas cousas. É simplemente vivir. Sí. Non nos aguantaba. Vai ser moi fácil de imitar. Chegas ali ao campo de batalla e dis, ai, non che pican as ervas altas nesas pernas tan ao aire? E xa está. Sí. Non sei, se de cazabichos fixa performance miña irmá, moi bien. Unha pena, porque no vídeo ese se perdeu o cazabichos que montou miña irmá é o chisme da piscina, de coller as cousas da piscina cunha vasoira, non é aquí unha cousa super elaborada que ninguén o pense. E cando fixo así a primeira vez se desmontou, pero iso non estaba grabando. Unha pena, moi grande, pero bueno. Así que se alguén quere facelo, vamos, que o ridículo non pasa nada, aquí todas as esencias, e se chega a decir super emocionados, vou derrotarte, non pasa nada. Deixa vos acompañará por detrás, e lanzará o seu Voltorb, que realmente era un Gastly, e vos aparecerá por detrás cun lengüetazo. Bueno, existo para apoiar, pero técnicamente formo parte do xurado, así que non podo ser, como se dice? Como se dice en español? Brave. Boa persoa. Non me poden sobornar, non me poden sobornar. Anda non que teño dereito. Oxalá, pero non te poden. sobornan co seu carisma infinito nas actuacións. Eso xa é mérito de alguén. Eso xa non é soborno. Eso implica traballo. Aí. Do banco de resposta. Sí. Que suen. Di que sí. Bueno, Sí. pois a ver. Entre o combate e se emocionan e se veñen arriba, tamén vos digo que como se emocionan e se veñen arriba, igual xa non son tan rápidos os combates, Se tes que Esa comentar gracia. hai unha performance cada ataque, Dios, Pikachu, non sei que ataque debes facer, porque gruñido super imponente, potente. Mi patrono. Aí onde lembro un episodio da serie que era o combate do gimnasio de Ash contra Brock e tiña un Onix diante e con Pikachu atacando con rayo. Eso non é efectivo, vai estar todo o día aí. E miraba ali trepando e dando voltas alrededor e ao final matou uno con Impact Trueno, creo.
No, pero matouno. porque Dicir saltou o aspersor, Sí, iso sí, non o sí. podemos facer no xogo. Sí. Eu deses Pero vamos recordo o de explicando, sí. Metapod contra Metapod. Ujú. Estaban a fortaleza. Todos aí facendo un novo día. Sí, Ai, a mí me chamara a atención, pero ese xa era máis avanzado. O de Pikachu contra, creo que era contra Magmar, que rebotaba coa cola e facía aí unha... Boaba el, boaba máis que ninguén. Magmar non boa, pois Ujú. pero ese xa está pa diante. Pero sí, que me chamara a atención. Pero claro, iso aí na partida está máis jodido. Pero se veñen arriba roleando, poden A explicar ver, moitas cousas os fallos así. se con Pikachu vences a un Onix, tes dereito a dicir que fixes algo con... Se ti ganas, podes dicir como ganaches. Esa é a bella norma sempre. Podes Ten un virte billar, arriba. pero podes facer o que queires. Sí, a ver, é que nas outras edicións aínda, pero na primeira que era inmunidade total de eléctrico a... Pois nada, arañazo. Por favor, non sei, un pouco de gravilla ou algo. Que resbala, non sei. Pero sí, porque se son os combates en Pokémon son moi de super eficaz ou aquí botas o día, normal contra normal, en combate con calma e o resto son pa e a outra. E se van a poder usar pocións por aquí, supoño. Ou hai un límite ou como vai? No? A Pois morrer. non, Pelo. Vas co vai a pelo, posto. sí. E Bueno, levan podes un... usar mega drenaje, absorber. Bueno, e os obxectos eses que meteron nas seguintes xeracións, nestas se poden usar, porque intentei engadir aquí un Pokémon e me saía logo se quería poñerlle un obxecto. Poden levar Claro. obxectos ou van aí co posto? Esa é unha Na cousa moi primeira xeración interesante. non hai obxetos. Bueno, Sí. Claro, na primeira no, por iso pregunto. É unha cousa moi interesante que ten Pokémon Showdown. Que Pokémon Showdown, primeiro, é unha ferramenta pro competitivo, tal, entón utiliza reglas do competitivo e non se utilizan as pocións, pero non hai obxectos porque Showdown o que é un emulador de combate. Entón emula as distintas xeracións. E como na primeira xeración de todas non hai obxectos equipables, non hai habilidades, non hai nada. Tes os ataques a pelo e xa, por haber non hai nin Pokémon machos, nin femias, nin nada diso. Hai un. Sí, hai un solo. Tes a Nidoran e dá gracias. Entón, claro, non vai haber nada de xeracións, non vai haber nada de xeracións posteriores, nin tipo fada, non vai haber tipo aceiro, non vai haber tipo siniestro, mordisco de tipo normal. Mordisco de tipo normal. tornado tipo normal, ese sí que non é. Que na primeira os tipos o de que o normal non afecte fantasma non normal, o de que non se afectan era unha cousa que logo cambiou. Morder é algo que podemos facer todos. Eso é verdad. Con máis Logo ou menos Pokémon- haya. Sí. Logo Pokémon decidiu que morder era unha cousa mala, que facían as malas persoas. A ver, provocas que alguén retroceda, así que moitas ganas tes que ter tido a morder, Así que... Podo entenderlo. Podo entendelo, iso aclara cousas. Pero sí, que vale, entón nada de obxectos, aquí van cos seus 6 Pokémon, entendo. Sí. Ata aí sí. Menos se veñen arriba e queren ir co seu Pokémon único exclusivo porque queren rolear, que son pros a tope. Non se podía coller máis dun Pokémon, non? O sea, non podes coller dúas veces o mismo, verdad? Eso. Sí. Só evolución. Por reglas de como funciona Showdown non podes repetir Pokémon. Ah, curioso. Non podes ir con top do pack de igual. No, pero podes levar formas non evolucionadas Ah, e non choca. Así que por recuperar os nosos Nidorans de antes, macho e femia, poderías levar un equipo de 6 que fosen Nidoran macho, Nidoran femia, Nidorino, Nidorina, Nidoking e Nidoqueen. E podes levar os 6. así xa vais sabendo que lle ven despois, cando lle empezas a sacar as seguintes. Sí. Bueno, pois Nidoqueen e Nidoking, Sí, que O de rol feito... supoño que será para de guardería, supoño. Atopaste ti primeiro. Ou lle traes os Snorlax cando chega ao final e dicen, vou botar aquí o día. Pero bueno, sí. está ben. E ademais non sabes que tipos de Pokémon vai a levar o contrincante nin nada, porque entendo que poden cambiar cada vez un equipo diferente. Ou non? En principio non. Van sempre co mesmo. Sí, decidimos que tiñan que inscribir o
o seu equipo tamén. Pues, Entón, bueno, hai que pensalo ben. sí. Vale, e se eu me acabase de enterar agora que vou tarde, porque claro, xa foron as inscripcións, tería algunha opción ou simplemente anotar as miñas ilusións para o ano que ven? Pois, Mala sorte. a ver, en principio, claro, Pelas bases, tocaría Pero- che para o que ven, porque houve quen o fixo un tempo. Claro, sí. que non apuramos aquí a informar, e non nos enteramos a tempo e agora, pois, sempre podemos fichar a alguén que nos guste e ser a súa fan número 1 e que gañe por nós. Pois sí. Ou mandarlle un xamón a Leixa para que vote por... Bueno, no, eso ten trampa. Non funciona, dibujo moito espazo, logo non tiño de meterme. Un filloas, mellor, moi ricas. Tamén. Ah, mira. Vale, vale. Esas analíticas que vas a facer van a ser así en directo, hai que esperar despois, hai uns días. Canto tempo vas a ter en tensión a xente para saber as valoracións? Do xurado de performance? En principio, era mellor poñelo cara ao final, todo xuntiño, para ver como primeiro, como progresa cada xogador. Ao longo, poño ao principio nos anima, logo ve que a xente se vai arriba e dice, bueno, pues, eu tamén. Pois doulle. E fai algo. Así para darlle trayectoria e tamén para non ter alguén todo o rato, porque somos varios xurados, para non ter todo o mundo mirando en directo todos os programas, por se acaso algún non pode, se non che dá tempo, vai perder ese xogador a posibilidade de ter esa partida na que se currou tanto o seu último ataque, na súa última esperanza, e que logo non reciba puntos, non, eso está mal. Entón e ao Así que final, máis ben será que ao todo, final. ou ao final xa da liga. Claro que ao final, porque ti pensas no xogo de Pokémon? Ti enfrontaste ao alto mando e logo enfrontaste ao Oro, campeón Pokémon. Quen gana a competición serán os altos mandos e o campeón da Liga Pokémon. Que pasa? Que despois de cada xeración hai que escoller o líder de ginasio. O líder de ginasio son quen gane as categorías de performance. Que é automático, vaya. Aquí, entón, o que gañamos aquí, aparte do prestixio indubidable, é poder logo ser líder de gimnasio ou de... Depende do meu nivel, supoño. Ou do meu tipo, porque claro, se son a tope de tipo planta, igual non acabo de líder de gimnasio de lume. Bueno, non pasa nada. É unha cousa chamada Gary fixo un gimnasio e non escolleu ningún tipo. Nós podemos facer o mesmo. Nunca se sabe. O tema vai ser que te ciñas o teu tema. Por lo tanto, o gimnasio vai ser do teu tema. E aí o tes. Adaptamos o gimnasio a persoa, me da persoa o gimnasio. Moito mellor. Vale. E aquí, Paco, ti que vas a facer? Como te vamos a ver? Que nos vas a estar aí amosando? Ou vas a estar nas sombras? A min vaime tocar estar nas sombras, maior parte das veces. A min vaime tocar aprender, porque nunca castei nada, o sea, nunca fun o que está nas sombras facendo as triquiñuelas do directo, e Fran, o presidente da asociación do Obradoiro Digital Galego, enseñoume como funcionaba o aparato, comprometeuse a facer o primeiro episodio el, pero vaime tocar a min ser o que leve a batuta de estar por detrás e a ver como sale, porque nunca o fixe. Non prometo, o mellor estamos aquí xogando, nadie nos está vendo porque Paco non lle deu o botón que era. Tamén pode pasar. Recordamos a quen queira ver o que rosme polos comentarios por se acaso non ve nada. Ai, que se estades aí. Aquí non se ve nada, traidores. Tamén se pode valorar a performance do público de canto se emociona. Como Pois, todo concurso, se sigues o público, sempre tes votos extra, obviamente. Claro. Bueno, Porque ides intentar- como mis vaca. A provincia que máis te vote. Voto do público. Facemos un cuarto xurado que sexa voto do público. ai, sería 20%. graciosísimo. Como Eurovisión, que non sirve para nada, pero porque sexa así, la voluntad. Que nunca chegue a sumar o suficiente para nada, pero aí está. Bueno, eso como en Harry Potter, que están aí perseguindo, marcando goles e tal, e gana quen atope a puta cousa que vola, o sea, que pues igual. Sí. Xa, ese sí. Sí, completamente. É un pouco colmo ese.
Ese será o seguinte. Non sei se hai plataforma de xogar a Harry Potter. O mellor ven a señora JK a reñerche. Seguramente. Por usar os nomes neutros. Sí. No, Bueno. transicionaron os máis malos. Ai, Eso sería esa bastante señora, posible. bueno. Vale. Bueno, pois creo que temos unha idea máis ou menos clara de como pode ser. Pode logo sair completamente todo diferente, porque temos aquí nas sombras a Paco que di que non asegura nada. Que pode ser que se vexa en todos os combates, o primeiro, o segundo, ou se xa se vai vendo según canto tarda a xente en rosmar. Aquí Noé nos promete que podemos empezar a rolear pouquiño, logo virnos arriba, ter o noso equipo, ir de héroes, de non héroes, de supercultos. Eu sei iría de superculta que me duraría pouco a fachada. E logo temos aquí o comentarista, que se vai emocionar máis que a nós, se cabe. Intentarase. Eu E logo lle tampouco fixe rosmamos. nunca de Ese comentarista. non era lanzachamas, ese era llamarada. Ai, Bueno, eu nunca fixen desto. un montón de impros, entón, que pode sair mal daqui? De aquí só se pode aprender. Pois sí, completamente. Nos ainda Logo- falamos, non sei que día foi, igual cando cultural, tal, que se isto sae mal, aprendemos que é importante. Valía la máis a seguinte. Exactamente. Iso é importante. Vale, pois, bueno, nesta ocasión xa iría a xente tarde para apuntarse, pero os requisitos para apuntarse cales eran? Simplemente o que comentaste, digamos, ter a disposición de internet e un dispositivo que non sequera ten que ser un ordenador, pode ser un móvil. E Falar en galego. ser maior de idade, puxemos como punto base. Por aquilo da cesión de imaxes e meternos en veredas. Sí. Iso está moi ben pensado. Sí. Sí. Ainda que Despois- xa houbo quen nos dixo que tiñamos que levar isto, que acabei moita gracia me fixo, confeso, moi agradecido tamén polo comentario, xa houbo que nos dixo que tiñamos que levar isto a centros para facelo con chavales. Bueno. E no Culturgal viñan máis preguntando: mira eso do Pokémon? E nós, mira señora, que é para maiores de idade. Pero como vai ser o Pokémon para maiores de idade? A razón non lle falta. Máis de 40, se non nada. Se xa algún parraque, señor. Pois, vale, pois hai que ter en conta iso tamén para a seguinte. E hai modos indirectos de participar, o sea, podemos participar como público e supoño que se alguén se presta se nos deixará aconsellar en combates ou así, ou non sei se vos ocorre alguno, supoño que tamén poden difundir e prestar atención a cando sexan. Vos estimades máis ou menos cada canto van ser? En plan, un combate cada 15 días, bueno, un pack de combates cada 15 días ou algo así, ou non tedes máis ou menos unha estimación? De momento ainda está un pouco no aire. A idea sería, idealmente, non facelo semanal, pero que dependemos de como cadremos todos. A vida. Sí. Ti queres facelo semanal, pero logo no, exame ou sabe Dios que, así Sí. que pa seguinte. Ese de intentades coordinar a tanta xente, pois non será un exame, serán moitos exames, será cambio de quenda, calquera cousa. Ese sempre é o reto, Sí. axustar a xenda. Nada que teñamos que Non hai explicar problema de nunha rol. cale de rol, non? A miña maldición. Vale, e logo supoño que a nivel persoal, aquí cada quen, ademais de que todo o mundo tedes como obxectivo común de difundir o galego e de, pois digo eu, que se pase ben a xente neste xogo e todo vaya o mellor posible, tedes como algún interese a maiores ou algún obxectivo ou algo que aí no vosso corazonciño vos fará ilusión ver ese coa, eu que sei, ou algo así especial, porque igual despois de ver Pokémon nas vosas épocas tedes aí, non sei, o Barça Madrid, queredes ver a Pikachu contra Raichu ou algo así, algún combate especial ou suceso.
Igual nunca vistedes competir a caballero contra caballero, porque claro, sempre era o adestrador Blue ou Red contra o resto, pero que tal nunca zabiches contra outro? Aparte do combate de Metapod que nos quedou claro, como vai ese combate. Alguén levará un Metapod? Espero que sí. A ver, en xeral, cando a xente se pon a rolear por que lanza un ataque no momento, e se monte como se dice, un teatro da mente, a situarse nun mapita, loitando contra alguén que parece un xenasio de verdade, a hora de loitar. Sempre me fai ilusión que se situen aí a hora de combater e que expliquen por que atacan, por que outro resiste e non morre directamente cando é un ataque super efectivo. Esas cousas sempre queda ben. Sempre queda ben. Obviamente, cando te pos táctico, podes tardar máis en pensar algo, pero que non se volva mecánico para a persoa que está xogando. Non Sabes? vives máis. Ujú. Estame entrando unhas ganas de montar un Magikarp versus Metapod durante unha hora para quen este mirando. O poñedes de fondo de carga. Ai. 5 minutos para ir ao baño, nos 5 minutos aí Magikarp contra A Metapod. ver, un equipo de un Metapod, un Kakuna, un Snorlax, un, como se chama, un Magikarp. O equipo de xente que está vibing, está despertando da vida, en paz, e tranquilidade. Magikarp, sei que esta vez golpearás coa túa salpicadura. Ti podes un pouco máis á dereita. Ai. Agora, aquí pode haber o reto a ver se conseguides que inhabilitar a fala aquí do comentarista de tanto que se ría. Está aí un reto aí. Tamén che dixo, non sería demasiado difícil de cumplir sendo como son eu. Non río con nada. Fan Bueno, cadea. saber posible que o comentarista non poida comentar, eu vou estar contenta, verdade? Porque xa falan todo eles. Ai, sí, sería Sí. sería moi guai, sería moi guai. O comentarista vai con retraso. Ah, e antes de que dixera toda esa ristro de palabrotas, dixo este ataque. Bueno, a ver que sae de aquí, entón. Non sei se hai algo que queirades comentar, senón, pois sigo acosando cos miñas preguntas. Dalle as preguntas. Vale, pois aparte de que se vos ocorreu cando contastedes e falando diso, por que Pokémon? Por que non outra cousa? Que hai aí con Pokémon? É porque está agora de moda de novo ou porque tedes algún aí recordo especial? Porque será por opción, quero dicir. Pokémon, Danos Digimon, Harry ejemplos. Potter, de Patrulla Danos Canina. A ver. Los Power Rangers, Tortugas Ninja. Había moitas opcións. A ver, A ver, no meu caso, por exemplo, bueno, podes falar ti, Manu, se sí, queres. dalle, no, é que eu falo bondo. Pero cando saiu o tema, que foi no festival, tamén eu estaba na época en que me estaba rexogando todos os xogos de Pokémon ata a quinta xeración, así que tiña moi fresquiño. Porque estaba fora da casa, tiños pirateados, moi importante nun móvil, así que podía levar comigo a todas partes. E sempre estaba como moi pendente, teño todo moi fresco. Era un factor nostalgia, sempre é factor nostalgia hoxe en día. Pero é de volver algo que xa recoñeces e que aínda non é tan complexo, non hai os teratipos, aínda non hai as formas mega, todo iso. É unha época máis tranquila. E como xusto é a primeira xeración, podía ser incluso a segunda ou terceira, en plan diamante, perla, por aí, que supoño que é a época que coñece todo o mundo. Pero a primeira quedámonos con esa porque é na que todo o mundo coñece que é 50-51 Pokémon. A partir de aí ninguén sabe cales son os demais. Sabes que hai máis? Pero que hai número? No. Por unha razón que deste co 151. Sí, logo xa creceron moi rápido. Como os nenos. Xa. Pois sí, O sea, para ser competitivo non é pesado, é o que quero dicir. Ahora non sei se non hai 1000 e pico ou se ainda estamos Sí, nos sí. 900 e algo, de Pokémon. Bueno, un reco aí. Pois, E aquí que, Manu? a ver, é que verdadeiramente
Sendo realistas, tocou Pokémon porque estábamos falando e o Pokémon se presta moito. Pero claro, si nos poñemos a analizar ou nos poñemos un pouco así metafísicos 1025. espléndidos, ¿no? De por que falar de Pokémon nos levou a pensar en que podíamos facer un evento así. Pois verdadeiramente por, bueno, o factor nostalgia é moi importante, como ben dixo Leixa, como ben dixo Noe, porque ao final a primeira xeración é fácil, chamativa, non ten nada do que despois a moita xente lle bota para atrás, non? Como, por exemplo, mencionara antes ao principio da entrevista Leixa Yu-Gi-Oh! Que Yu-Gi-Oh! É unha cousa que non sabamos de pequenos, que tiñan as reglas, que non había moita regla, pero bueno, tal, e agora ten tantas historias en riba que dá moito reparo se quera pensar en volverse a meter. E comezar polo principio ten ese punto, pero logo tamén o feito de que Pokémon siga, de que Pokémon se manteña, porque sigue ainda a día de hoxe, e os nenos, meu primo pequeno de 8 anos, tivo unha fascinación, e creo que ainda lle dura un pouco, por Pokémon, que el non tivo ningún xogo, a serie viu algo, pero tiña as cartas, e tiña non sei que, non? É unha fascinación que sigue. Entón, os que nos atrapou de pequenos, o guardamos no corazón, ou aínda o seguimos acompañando en maior ou menor medida, independentemente de que ahora estemos xogando máis, menos, ou simplemente rexogando de cando en vez os xogos que xogamos. Pero sigue, é algo que queda contigo, que trae esa componente de nostalgia, pero que ao mesmo tempo non cambiou tanto nos últimos tempos como para que deixe de ser recoñecible, porque segue sendo Pokémon ao final. Vivir unha aventura, encontrar novas criaturas, explorar novos lugares e logo combater, que é no que nos estamos centrando, combater coa parte de performance, pero combater, iso non cambiou. Hai xente que intentará maximizar e facer o seu equipo máis poderoso, non sei que, optimizando ao máximo, e hai xente que di, pois a min gustame este becho que ten un martelo da nova xeración, e vou levar o dragón babosa da sexta xeración, e vou levar non sei que, porque son bonitos, porque me gustan, porque non sei que. E iso é algo moi bonito. Iso é algo moi bonito. Pokémon di algo para cada persoa que temos unha relación con ele. Entón, eu creo que iso tamén axudou. Son bichos bonitos con poderes. Pues, algunos non son bonitos. A ver. A miña quinta xeración. A ver, que hai bolsa de lixo, como unha bolsa de lixo grande. A ver, que hai de todo. A ver, Muk, ao final collese cariño a Muk. Sí. Sí, a Muk sí, por iso non mencionei a Muk. Non me nada de poder yo así, a ese montón de lama. Buenas mochichas. E ademais dicían que fedía de Dios. A ver, pero é ecolóxico, porque traga todo isto, logo fai reserva, sabes? E que realmente está facendo algo ecolóxico, está Non descubriu un Estados reciclaxe. Unidos, non tiña invadido. Sí. Así que, Paco, ti lle tes cariño a todos os Pokémon. Todo. Non discriminamos aquí, o que se llevo ten riba é la aperta. Bueno, Bueno, yo el tío me parece Gasly. moi bonito, pero non moi abrazable. No, pincha. Iso pincha. Entón, aquí a ti que te moveu, Paco? O que sexan todos adorables? Sí, eu liei a estes. Teño a capacidade de liar a xente. Entón, con 5 minutos que me escuiten, vendolles un programa a facer en internet. Vayas mirando esos risos, se vai para este lado e que vai ben, se non hai que cambiar Sí, táctica. no. Pequenos con habilidad. Era a caña buena que eu botei. Ah, mira, que listo. Sabían de remover cando pulsará e cando ve. Vale. Pois, entón, por exemplo, Paco, cal é o teu primeiro recordo de Pokémon? A onde nos imos? Meu primeiro recuerdo de Pokémon tiña 11 anos en Nadal, que estreaban a serie, e estaba o meu primo de Madrid por aí. Non é por dar un dato. E era o episodio 1 no que Pikachu era un cabronazo e non quería ser o Pokémon do seu entrenador porque se quedara dormido e non chegara a cando lle regalaban os Pokémon. E tipo que ir a ratear a ver se lle solta Non mal. te sientes identificado con eso? Que de ti da tua vida.
Así que o primeiro recordo é do anime aí en Nadal, así que estamos nas épocas case. E aí coa familia. Te virá aí un recordo de ti de cativo. E cal é o teu primeiro recordo de Pokémon, non é? O que máis? Bueno, non lembro cal foi antes. Se foi o episodio do Caterpie convertido en beta pose Butterfree final do episodio, que foi con o primeiro Bastante episodio de rápido. Pokémon Querido. Ou coa Game Boy Color, o xogo de Pokémon Azul, quitándolle meus primos que non paraban de xogar coa Game Boy Color destes que ainda eran analóxicos que se vían a través, que era púrpura, acórdome. Eu pedindo por el e pedino. E non entendía absolutamente nada, e loitaba con Charmander contra xente de tipo roca, pero era moi feliz porque teño Charmander. Me zoscaban os Charmander aí a pedradas, pero eu juraba unha outra vez, non pasa nada. Ainda volvín xogar agora Pokémon Vermello hai pouco. Así que era un pouquiño pola nostalgia que deixou un pouco a liga. Pero ahora o vermello lume, que xa é con máis cores, ou o vermello. No, vermello. De feito, colleme versión de Game Boy, ni sequera Game Boy Color. Hai que volver Bueno. a oríxes. Unha purista. Sí. E cal é o teu primeiro recordo, Manu? A mí unha cosa que me pasa con Pokémon é que eu non sei cal é o meu primeiro recordo de Pokémon. Pokémon me recorda a min. Sí. É que meu irmán máis vello, a él regaláranlle a Game Boy Color co cristal. Non Guau. recordo cando, porque iso creo que non o falamos, pero sendo tan pequeno que nin el, con a axuda de noso pai, era capaz de sair da habitación do protagonista, porque o que eran Era unha as trampa. escaleiras parecía unha persiana. Isto de escalar polas paredes, no. Claro. Entón, non sei que idade debía ter meu irmán, pero igual 3-4 anos, e polo tanto eu tería un pa 2, unha cousa así máis ou menos aproximando. Entón, eu teño recordos, pois teño algúns recordos da serie, dos xogos, non tanto do cristal del que algún teño de xogando na súa partida, pasándome a liga co seu Feraligator a nivel 100, aí en modo fácil. Entón, iso, non sei se é dese xogo, se é do anime ou se é de algún dos xogos que logo tiven eu de meu, non? Xa da Game Boy Advance, o Zafiro, o Verde Folla e así. Entón, iso, teño moi... Para min Pokémon foi como Dragon Ball, sempre estivo aí para min. Xa naciches coa Pokéball na man. Pouco máis. Vale, entón haberá que facer a pregunta. Cal é o voso Pokémon inicial? Non sei se Noé se queda con Charmander da primeira xeración ou logo cambia por un das novas. Pero o resto non deste despista de cal sería. Eu tiña a Pikachu, foi un dos que tuvo o Pokémon amarillo e botabas máis tempo adestrando un pilli para matarlle os Pokémon tipo roca ou do primeiro ximnasio que no resto do xogo. Porque man que non che compensaba atrapalo que tardabas 2 horas, total, logo non subía de nivel. Así que Pikachu, e que máis temos por aquí? A ver, eu teño un pouco de trampa, porque eu ademais a min de canto, o xogo que eu lembro de canto era o Verde Folla, que xa viña co Venus. Claro, Pero aí. ademais a meu irmán regaláranlle o Vermello Lume, que viña co Charizard. Entón meu irmán e máis eu creamos unha tradición que era a de que eu sempre collía o inicial de planta e el sempre collía o inicial de lume con distintos xogos de Pokémon. E logo cando se incorporou noso irmán pequeno a ecuación, el collía os de auga. E entón estábamos repartidos. Xa non tiña opción. Claro. Que che queda. Entón a min da primeira, pois, Bulbasaur. Que logo a Squirtle lle collín moito cariño tamén, porque a mí son unha tartaruga, e as tartarugas son bichos moi lindos e moi monos. Pero si, eu son Team Bulbasaur. E ti que quedas con Charmander? A ver, eu sempre fun de dinosaurios, así que Charmander sempre me chamou desde o primeiro día e quedei con el. Non podo dicirlle que non a un lagarto. Tedes Pokémon preferido? Sí, ten claro, Manu ten clarísimo quen é teu Pokémon favorito. Vamos. Pois, o único que non é da primeira. Bueno. É da terceira. Xo Entón, consentimos non sei. por esta vez, pero non te acostumes.
Entón, non sei se o coñeceredes, se tal, chamase Spill, vale? É Unha bolita. é unha bola, vale? Te imagina unha foca barra morsa, vale? Azul, Ajá. pero que é unha esfera, vale? É a primeira evolución da súa liña evolutiva, é unha esfera, vale? Unha bolita. E asoman dos colmillitos así e ten uns ollos grandes e bonitos. E é azul. Azul bonito. Cando evoluciona é moi feo, se puxeme moi triste. Pero cando é Sí. pequeño unha bolita, cun rabito de Unha bolita. foca, en plan, mira, ya está. E Ya roda. está. E roda. Es Sí. importante. Roda, para moverse roda. Ten unhas aletas así pequeniñas feas. De verdad. É moi lindo. Vale, vale. É o seu favorito, ademais sabemos por qué, cos detalles claros. E ti non é? A ver, que en xeral son incapaz de decidirme. Da primeira xeración, estou mirando se hai alguén que me poida disentir, mirando a lista inteira de Pokémones. Aquí en 5 A primeira segundos. xeración sería Sandslash. Porque primeiro é un Sandshrew, o que é Ah. tipo terra, o primeiro tipo terra que atopas. Que pronuncias demasiado ben. Eu tengo Sandlash, gracias. Bo punto. E claro, logo miraba e era así unha cousiña, que técnicamente é outra bola, se pensamos un pouco seriamente. As bolas sempre convencen. Hai E logo unha volvíase tensión. punk. Logo volvíase punk, e tiña pinchos pa fora. E era así super punk. E en plan, buah, me mola. Porque estaba en época, sobre todo, a época rebelde esta. Así que dixen, buah, es que Sandslash a muerte. Además parecías a Raditz. E eu estaba obsesionada con Dragon Ball. Así que claro, eu xa dixen, ya, estou vendida, é un Super Saiyan. Porque máis é medio dourado tamén, así que sempre foi un Sandslash. O tipo terra sempre é o meu tipo favorito, pero bueno, É mascota de Goku, claramente. de Pois- Marcos, como mellor dito. Paco, agora hai unhas expectativas. Agardamos que sexa un Pokémon que se poida convertir en bola. Cal é o teu Eu- Pokémon favorito? O meu Pokémon favorito é... O meu Pokémon favorito é moi boa pregunta. Pero eu sempre os pensei en hasta que punto mos comería. Bueno, non sei. Un Miltank, Cloyster, son venga. Cloyster creo que estaría moi bon, sí. Mhm. Cloyster creo que está... Tentacruel daba para comer tamén. E quedaríame con Tentacruel. igual logo estabas mal do estómago, pero sí. Isto tomaba un antídoto e listo. Un Tentacruel a feira entraba, Por esa perspectiva, ¿eh? Eu xa esperaba o Jigglypuff, que estamos falando do Máximo cale de circuito. Pokémon galego, Tentacruel a feira. O Octillery, mellor. Sí, o Tiller estaría É mellor. porque un polpiño, oficialmente. Literalmente solo é un polvo. Non se curaron moito o diseño do personaxe, verdade? Agora hai expectativas para os alias dos Pokémon. Os alcumes, os dos equipos, o de todo. Ben. Vale, pois... Isto xa salta un pouco máis do Pokémon, pero non sei se Paco ti chegaches algunha vez a xogar a rol. Eu, sí, claro. E che gustaría xogar un rol de Pokémon ou cal era o teu estilo de rol? Eu, bueno, díxeno antes, pero temos unha asociación aquí en Lugo de xogos de mesa e de rol. Tocoume ser presidente. E eu sempre fui máster de vampiro. Vampiro. É unha cousa aí que teño. Tentacruel entende, por desgracia, as tuas vibes. Xente de negro perturbada que fai cousas con sangre. Venga, adelante. Adiante. En serio, o adestrador fantasma. Porque de momento non hai tipo sangue. De momento. De momento, te deixa que isto Bueno. siga avanzando. Un siniestro, técnicamente, se pose un siniestro tipo fantasma. Non te estou aí? Sí. Pode ser, non sei de que se Un alimentan ghoul. exactamente. Debería ser un ghoul. Bueno, a gata tiña aí un rollo ghoul, non digo nada. Pero bueno. E ti que eres, ti xa sí que xojas, pero bueno. A ver, eu xogo un pouco todo. Todo Depende do que que me pida o corpo. Pero prefiro que me deixen a meu rolliño con cousas de narrativas, en xeral. Era contar historias e xa o que vaya xurdindo. Sí, por desgracia agora estou en Pathfinder. Todo o rato, non sei por qué. Pero estou no pasando ben porque estou con un grupo decente. Eso está ben, eso E está da ben, idea, por suposto. por suposto. Uh -huh. E aquí que nos contas ti, mano? Como vai de rol a tua vida?
Pois bastante escasa. Bastante escasa. Iso hai que solucionalo. Sí. Vente a Lugo. Dos 4 que estamos aquí, creo que son quen menos e con moita diferencia que menos xoga rol neste momento. Con moita diferenza. Pero O que te sí, non queres? sei. En Santiago hai grupos. Sí, En 2 pero, semanas hai evento en Vigo. sí, pero teño entre compromisos e movidas xa unha amiga me quere liar para unha partida que está aí montando tal, xa outra medio me falara para outra partida. Un amigo de Vigo leva non sei canto tempo esperando en plan, oi rapaces, cando quedamos para xogar a rol? E me lo preguntou outro día. Que me dá moita pena porque é o meu máster, digamos así, ¿no? de rol do meu grupiño de amigos de sempre é o máster e me dá un pouquiño de pena non xogar a rol con el, pero bueno, a veces non dá, e cando non dá, non dá. Ti anotado aí na xenda que é prioridade máxima cando teña el un oco e xa está, todo Xa apañar. teño deberes, xa teño Exacto. deberes. Se non te mando a Paco e a Noé, Como non? xa verás. Tes hai un vampiro e a outra que lle dá todo tipo de fantasía. Ti escapa. Ben. Vale, pois agardo que vos vexamos, aínda que estea Paco nas sombras, que se lle cheire por aí un pouquiño algún roleo, que se lle escape unha risiña ou algo cando non lle dea mutear, ou calquera cousa, e que poidan sair moitas máis ligas despois desta. Así que non sei se queredes comentar algo da liga, sei que non tiña por aí algún equipo de exemplo ou así, se queredes comentar algo antes de pechar a chamada sobre a liga, as vosas expectativas, desexos, suxerencias, o que queirades e o momento. Pois, quen comeza? Nada, eu simplemente, como socio de Obradoiro Digital Galego, volvo a decir que calquera idea tola deste estilo está benvida e intentamos darlle cabida e tirar para diante dentro das posibilidades, que ao final somos unha asociación e temos vida e estamos moi locos, sí, non temos mellor cousa que facer. Probablemente teñamos mellores cousas que facer, pero facemos estas. Entón, calquera idea que teñades, podedes nos la comentar e se nos ven a ben, tiramos para diante, se non, pois, faino tú, asocio. Tira para diante. E ti, xa és de clube, Estaba pensando niso. se ten que pillar o dedo, senón non. Vale, pois aquí temos aí unha tentativa de se alguén ten ideas tolas que as deixe caer e a ver que apañan Paco e o resto, se deixan levar, se teñen que dicir que non, pero entón vos retan a que fagades vos. Pues, bueno, por deixalo caer, que non quede. E ti que nos comentas, Noé? Podo ensinar o vosso equipo? Eso que podo facer? Podes? Teño aquí. Isto é un exemplo. Por exemplo, non puxen alcumes, porque De necesito momento. moito tempo para facer alcumes. Porque cada un ten un sentido super específico. E seríame facelo de broma. E se fago de broma, pois non é o mesmo. Ten que ser Así ben que por pensado. partes, claro, porque o personaxe é serio. Este personaxe vai chamarse Simón. É un adolescente que sempre estivo enfermo cando era moi noviño. Que pasa? Que claro, non podía sair da cama. E non lle podía poñer un Pokémon preto porque teba alerxia, así que non podía ter Pokémon. Por sorte, tiña os pais que eran científicos e fixeronlle o primeiro Pokémon artificial, que era Porygon. Así que tivo Porygon porque máis encantaba os pasariños. Quería ser ornitólogo con profesión. Así que, pois, medrou con este Porygon, foi mellorando, foi curándose un pouco, fixo ese primeiro intento de crear un Pokémon, fixo un Magnemite, que era un intento de facer un paxariño que non saía oí moi ben. Porque eran as as, que eran os imáns, o tornillo iba a ser a cabeza, e logo, bueno, Bueno, os seus pais estaban orgullosos del, polo menos, fixo algo. Logo foi curando, foi madurando, e foi facendo amigos, fixo un Farfetch, que lle fai de bastonciño co seu pau, un Dodrio, que basicamente lle fai de guardaespaldas, un Psyduck que chora con el cando lle dan migrañas, e un Pidgeot que lle serve de cama. bueno. E basicamente medran os seus cousiñas, teñan ataques que se parecen ás súas vibes. Tes medo a alguén de tipo rayo, tes un Magnemite que lanzar para facer supersónico e que a xente se quede confusa, que iso sempre é unha cousa, porque dices adiante, paxaro, e lanzas un Magnemite e a xente confúndese, así que supersónico é obrigatorio.
Así que un pouco pillar as vibes. Ou crear, por exemplo, movementos temáticos, que xente, por exemplo, non entende o que significa iso, e poñerlle, eu que sei, sustituto a Farfetch, porque é o sustituto, porque é un bastón. Entendes que é o xogo? Un pouco iso. E esta parte de poñerse graciosa. Porque eu non sei ser graciosa se non hai xogos de palabras. Cousiñas que, por exemplo, por iso Pidgeot ten rest, que é descanso, porque é a camiña. A E vida. ten Mirror Move, porque é máis pequeniño que sigo sempre copiando todo o que fais demais. Por iso ten Mirror Move e ten Reflect. E, bueno, saída que ten confusión e ten golpes furia e ten desarmar, non sei como se chama en español, disable, porque están todos destruídos e necesitan alguén que estea xerando moi forte con eles. E así un poquinho con todo, sabes? Poñerlle un pouco as vibes. E non ten que ser super serio, non ten que ser unha temática tipo un gimnasio. Pode ser montarte unha historia así, que te des conta a ti e 3 amigos, pero que te metas no personaxe, sabes? Non ten que ser poñerse espectacular. Porque deixas caer 3 veces, eu enterareime, deixamo caer, porque senón non me vou dar conta. Logo Pero exameando, algo a ver se irrelevante. pillou a temática do equipo. Aquí había xogos de palabras, os pillaches? Sí, sí, guau, eso é super importante, eso suma puntos, mis xogos de palabra convénceme. Vale, E claro, vale, pois vale. simplemente pouquinho a pouco. Calquera cousa, e mira que isto é simple, o que dixen antes de facer bolas, Sí, sí. e facer un Gasly, un Geodude, facer un Magnemite, un Voltor, perfecto, parece ben. Bótate Eu nombres. desconectar que estou nunha casa prestada. Vale, non pasa nada. Se queres, Mirando. nos podes mandar por escrito a pregunta que se queiras deixar para a seguinte persoa, ou se xa tes pensada, xa ma dis e xa dixo anotada. Ah, eu fime dos meus 2 compañeiros. Ah, moita Teñen te suficiente fiaste. experiencia como para preguntar. Vale, vale. Pois nada, xa rematamos agora de todas formas. Que vaya ben por aí e dalle esas graciñas a quen che deixar un ordenador. Veña, graciñas, chao. Chao. A ti, chao. Así que nada, ¿no? E ti aí deixas aí moitos enlaces abertos á comunicación. É que eu penso A ver. que é virse arriba, porque No, empezas yo- a poñer calquera sí, excusa e logo xa é, pois vou poñer pitiños, empezas aí a coller os paxaros pequeniños e logo acabas collendo bichos ou sabe Dios como camba a historia. Así que virse A arriba. ver, na miña tripulación de grupo podría meter un artículo se me desa gana, pero sinto que quedaría un pouco feo meter un legendario. Pero bueno, todo é posible. Se queres poñerte máis técnico, podes poñerte máis técnico. A ver, seguro Máis- que a xente colle... máis viable. Se non hai límites, collerán legendarios tamén, non? Ou non poden levar a Mew. Só hai 2 límites. Só hai Cales 2 son? Pokémon limitados. Que son Mew e Mewtwo. Vaya, xusto puxen o exemplo que non se vai. Sí, os paxaros lendarios podría levar os 3. Se alguén quixese. Ah, bueno. Te pillas pouca os tres. cousa. E Mew o contamos como a primeira xeración, aínda que sí que xa dixeches que non se pode usar. Sí que Sí, se é- pode é mencionar, primeira. existe no lore. Sí, no, existe. Mew e Mewtwo existen. O que pasa é que por cuestións de reglas e tal, logo tamén porque Un pouco de Mewtwo abuso. na primeira está rotísimo. Entón, claro. Pois non Pouco, sí. Entón están petados. non se poden usar, pero existen. Vale. E ti que nos contas? Que aquí o compañeiro contou todo de Obradoiro Digital, ideas tolas para mandar, non nos puxo de exemplo o seu grupo particular, que xa me imaginei a Simón convivindo co seu grupo anexei na súa casa e cada un a xogar a cara a súa cousa. Son un grupo de convivintes. Ai, que lindo, Simón, gustoume moito. Parece sí, bonito. Se me xeran 10 minutos. Para que veses. Sí. Iso é moi débil. Eu caio con cosas destas que son así lindas, tendas a mí encanta iso. Ai, pero sí, non sei. Non sei con que dar a lata. Eu tamén teño, creo que por unha parte algunha proa que fixen de equipo, pero tampouco moi tal, non teño máis idea pa motes que pa logo cousa temática como fixo Bueno, aí. podes soltar ideas para motes. ¿no? Pero eu que tiña que un equipo que fixen así por decir, por entreterme un pouco tal, un equipo que sería de cosas do mar, ¿no? Un equipo mariñeiro tal, o equipo do rifante.
hai unha personaxe de Castelao dunha cousa que o rifante que un mariñeiro e dixen, va, Pa dentro. pois así. E entón Tira logo, pois iso, se non o sabes. Pois non se nota. Sí, bueno, de formación profesional, ¿no? Que se diría. Sí. Acabar por Entón iso, nada. Peixicornio para un Sikin, porque, bueno, o peixe que ten un corno, o sea, tal. Isto son a mitoloxía galega todo. Sí, completamente. Kingler que sexa un centolazo, porque tío ese disbordea. Lo he hecho máis grande. Son cousas así moi básicas, moi tal, pero bueno, por botar así algunha risa. O es algo Pero che podería ir todo con literatura galega, che de adiante Castelao, todos aí, quen é Castelao? A ver que Pokémon puxo aquí. Buah, Buah, esa é boa, sería moi boa. Si, Sería son de moi queimar boa. neuronas para decidir, eh? Sí. A mí o que Tamén, máis me gustaría mellor. ver A mí Rosalía o que máis Tangela. me gustaría... Como? Rosalía Tangela, de sobra. Ah, sí. Bueno, claro, na primeira sí. Logo, a partir da terceira xa tes a Roselia, entón aí é moito máis fácil facer outra. Non me gusta, demasiado fácil. Así que non conta. Non lle pegan Rose Raid, ningún Roselia, ningún Budio. Non lle pegan. No, solo Non Roselia. Rose, non creo. Porque tanquea como Dios. Sí. Rosalía tanquea no que non pode. Ai, Castelao. Pois, a min na liga en xeral o que máis me gustaría Hoodscrew. Continúa. Me perdo ideas. Claro, Hoodscrew, pero bueno, quinta xeración, continúa. Aí, no, te hace de espadiante que juega que esa nota, oye, cuidado. Pois, iso, nada, a min, isto xa en modo poñerse super estupendos, espléndidos de decir, pois, que sería o que me gustaría o meu soño? O que eu no meu leito de morte recordaría. No, así poñéndonos un pouco tal. Sí que me gustaría ou sí que estaría moi guai que a Liga Galega, non nesta edición que está mesmo a proba, e igual ni siquiera na seguinte, no? Pero sí que fose unha cousa grande. De dicir, sí. Que a xente lle guste, lle interese, que irá participar, sexa, pois, bueno, estaría moi ben que participasen combatindo, roleando e demais, non? Pero sexa iso, sexa no chat, pero que xere interese, que xere tal, e sobre todo teño moitas ganas de ver equipos interesantes, de ver ideas chulas de equipos. Eu falei con algunhas amizades, algunhas que se acabaron apuntando, outras que dubidaron no final non, e así, e hai moitas ideas moi chulas que se poden facer simplemente con equipos Pokémon. Que non ten por que ser competitivo, que iso ao final non nos importa, que nos importa pasarlo ben e rolear, e como que dixo antes non de Simón, a idea do concepto que dis, é que coller 6 Pokémon, mirar como os pode relacionar, facer así o tal, e facer algo, non sei, a mí iso encanta. E tamén teño o primeiro equipo e logo decidir porque están xuntos, tamén ao revés. Sí, pode tirarse uns dadiños aí, sumamos 150 menos 2 por que quitamos. E ala, a ver que equipo sae, sabes? E logo relacionas. Pues non era mala, Logo te explicas ti de como carallo se coñeceron aquí o Guartor Celeste con Meowth que andaba por ali paseando, empezas a montarte películas e xa crece a historia. Bueno, é fácil, pago 82 segundos. Amarillos de gato tortuga. Xa está, complexo de doble identidade. Está feito. Estaba Meowth xogando na auga, que o Guartor te quita coño. Ai. Pois sí, de feito, xa que mencionas ese Guartor Teremeado, teño moitas ganas, unha cosa que me faría moita ilusión que houvese bastantes equipos que tivesen Pokémon non evolucionados de todo. E que os levasen, porque tamén pasa no anime, ¿no? Que sí. Poderíamos falar de Ash que leva un Pikachu, pero tamén se te descuidas, creo que a Squirtle nunca evoluciona, que se queda como Squirtle. Bulbasaur non quere evolucionar tampouco. Bulbasaur tampouco. E non é o único. E o que evoluciona dalle máis brasa que verdad? Sí, sí. No, entón iso é unha cousa máis que nada pola variedade ou polo tal, ou dicir non pensar en gañar a competición, sino pensar en imos facer unha cousa divertida. Imos dar o cante.
Básicamente para pasarlo ben e ver que sae de aí. A sensación Sí. que me está dando. Sí, básicamente. Vale, pois veremos. A ver se conseguimos darlle un pouco de pulo, se hai difusión e demais, e a ver quen se apunta, e as historias que saen de aí. E despois dentro de A ver, 20 anos, o meu primeiro contacto de Pokémon será un rapaz ou unha rapaza. Foi mirando a Liga Galega de Pokémon, que había un tal Simón. Ai, oxalá, No, a idea non ten dereitos de autor. Pero evidentemente sei que non vai ser o mesmo. Sabe Deus que nacerá destas cabeciñas que se van a apuntar a xogar. Así que, bueno, non sei se queredes comentar algo máis, pero me tedes que deixar a pregunta para o seguinte grupo que veña. Sí, é un problema, porque estive intentando pensar e ainda non me ocorreu nada. Tic-tac. Xa, Pode ser de Pokémon, pode ser de rol, pode ser xenérica. Hai moita xente que preguntou, por exemplo, cal é o último libro en galego que liches. É dicir, por preguntar, podes preguntarlle se lle gusta levar vestidos con estrelas. Por preguntar, gratis. Excusa normalmente mirar alrededor e ver que inspira. Sí, eu estou pensando... se fores un Pokémon, que tipo serías? De que xeración? Porque non é o mesmo. Bueno, tipo, polo menos, é que Pokémon xa se tipo así moi fancy. Xa depende da persoa. Entón, que tipo serías? De Pokémon? Pensei unha vez. Tipo, depende, o sea, esta composición xa a tiven. Depende de quen lle preguntes, saime siniestro, loita ou psíquico. Bueno. Eu ainda non me decidía. Siniestro fai máis ilusión, pero creo que psíquico. Sí, probablemente. A mí no Pokémon ese misterioso me mosqueaba moito porque sempre me saía Skitty. Eu, en serio, Skitty! Buf, Mira que Quinto fixen baito. veces, Skitty, mira. Cando me saiu calquera outro xa fun feliz. Eu Skitty. aprendi nesa época a buscalo todo en internet. Creo que foi por justamente o mundo misterioso que dixe, vou buscar como se fai isto, e saiu a guía. Eu quería descubrín as ver que guías, me sí. saía, pero non esperaba que me rompera o corazón así, sabes? buf. Xa. Foi duro, sí. E cambia depende do xénero que escolles. Isso parece moi terrible. Sí, Depende do xénero que sexas, poden ser Pokémon outro. Non Sí, sei, eu cambiei preguntas, respostas e me saía Skitty, sempre dixen, negome o meu destino. Totalmente. Pero sí. Entón, que pregunta deixamos exactamente? Noé. A do tipo? Tipo de Pokémon primeira xeración? Pokémon? Que Pokémon serías se foras no mundo misterioso? Bueno, eso xa é trampa, porque non teñen dereito a escoller. Verdade? Que tipo te representa? Que tipo te representa? Vale, así, Básicamente, que tipo de Pokémon? rollo as enerxías. Preguntarei a ver cal te representa a ti. E ti que pregunta deixas, Manu? Estou pensando, ademais xa que non deixou unha pregunta de Pokémon, Vamos a darlle a volta. que igual vou levar unha pregunta ao meu terreo e facer unha pregunta máis xeral, digamos, porque, bueno, eu estou axudando pois, no Obradoiro Digital Galego co tema da Liga Galega de Pokémon, pero o meu de base non son necesariamente os videoxogos. Chan. Eu estou máis centrado no pouco que teño, que algo teño na miña canle de YouTube de meu. Eu tiro máis cara as series, sobre todo cara as series de animación ou cartoon, tal, anime, pouco, pero sobre todo cartoon. Entón, eu vexo moitas series, vexo moito tal. Entón, eu unha cosa que preguntaría, así como tal, que me inspirou unha das cousas que dixeches levando o terreo do galego, pero das series, se puidese escoller a próxima persoa ou persoas que veña, sexa que sexa, se puidese escoller unha serie para que a dobrasen o galego, para que a trouxesen, para que estivese en galego, dicir, faz así, e agora unha serie vas a estar dobrada en galego cunha dobraxe boa, como corresponde aquí a dobraxe galega, que hai actorazos e actorazas de dobraxe. Que serie? Non vale película, ten que ser unha serie. Aí, cantos consideras serie? Porque miniserie? Miniserie, ves? Váleme. E se é indie ou así tamén, pero ten que ser unha serie. Vale. Mira que aquí temos grandes traductores tamén,
Temos Sí, que por sí, aquí sí, o sí. libro este traducido por Menta Chan. O galego, todo o libro de rol este primeiro que saiu en galego, en catalán. Pois nada, non sei se queredes comentar algo máis antes de pechar. Ou vos libero e xa podedes ir correndo a encender a Game Boy a xogar. Que tipo de Pokémon este? Eu, ¿No? a ver, eu son tamén pro siniestro. Me gustaría que me saíra siniestro, non Sí. es Kitty, pero a vida é cruel. Entonces, unha cousa de ilusión. A mí me gusta Umbreon. Pero, Son tipo fantasma, moi ben. sí, vaiche ben. Os fantasmas son chulos tamén. Sí. Co cabrón que Los era... Magios. Uf. No anime, o cabrón que era Gengar, a mí me encantaba, asustando todo o rato. Sí. Sí. Ujú. Eu non descarto aínda o de facer a campaña de rol de Pokémon, pero xa vos digo que cando cheguen a Pobo Lavanda, aí voume botar unhas risas, Bueno, Como debe ser. A que Como sí? debe ser. non van a topar a paratiño ese de ver fantasmas ata que che dija eu. Así que nada, que estás pensando? Non tes unha cara de pensar maldades que non podes con ela. No, Tô tranquilísima. xa preguntarei xa. Vale, pois non sei, se non queredes comentar nada máis, eu vos libero e agardo con moitas ganas pois ver o primeiro, non sei se se chama o episodio ou o estreo da Liga, pero vamos, a inauguración e ver aí os comentarios e a Noé xulgando aí profesionalmente de fondo. É unha cousa que se me dá ben. Bueno, a cousa que mellor se me dá. Xulgar. Sí, sí. Moi ben. Pois nada, pechamos aquí e moitas gracias por ter vido. Graciñas por nos invitar. Ujú.